O sur da provincia foi o destino da cuarta ruta castrexa que organizou a Asociación Motorista Lucense. A Deputación patrocina esta iniciativa que promove o turismo en moto pola nosa provincia, cun percorrido por lugares emblemáticos nesta edición da comarca da Ulloa, das Terras de Lemos e de outros lugares da Ribeira Sacra. Os participantes chegados de todo o país concentráronse no parque pechado instalado na esplanada do Centro Comercial As Termas, en Lugo. Logo das comprobacións precisas e de facer a tradicional foto de familia, os moteiros castrexos tomaron a saída para iniciar a ruta duns 350 kilómetros que os devolvería ao punto de partida. Trátase dunha proba non competitiva que circula por estradas abertas ao tráfico. Son os propios mototuristas os que escollen o itinerario que queren seguir e deseñan a súa propia estrategia para completalo nun tempo máximo calculado sobre unha media inferior aos 50 km/h. A pé dun dos enclaves privilexiados da ruta, o Castelo de Pambre, fortaleza do século XIV, pasaron un dos controis fixados. Os participantes teñen que certificar o seu paso por diferentes puntos sinalizados ao longo do percorrido. Outro dos emprazamentos nos que os moteiros deixaron constancia da súa participación situouse en Antas de Ulla, na cúpula da Praza Nova. Dende Antas, moitos deles optaron por dirixirse a Rábade, onde a organización esperábaos no campo da feira. O remate da xornada, os moteiros que gozaron dun agradable percorrido turístico pola provincia recibiron cada en súa medalla para certificar que completaron o itinerario. Non se trata dunha carreira, así que non hai podio. O deputado de Recursos Sostibles, Francisco Cajoto, participou na entrega na que, un ano máis, quedou patente o bo ambiente reinante que, sen dúbida, contribúe ao éxito da ruta castrexa. Maybe all I need is you. Nothing else makes a difference. Maybe all I need is you. You make all the difference. Back to the river, my empty